Moitas grazas por acompañarnos pois nesta tarde, nesta cita tan fermosa que temos os en Bueu coa arte, na que hoxe pois empezamos, pero tamén rematamos todo o que foi o proceso anterior para levar a cabo a segunda edición do certame de pintura Otero Baena. Unha emoción grande ver que sae a segunda edición, non? É certo que son esos dous obxectivos con os que se instaurou o certamen e penso que hoxe un deles polo menos está ben conseguido, que é poñer en valor a figura de Otero Baena, non? Bueno, agradecer pois esos artistas que estén aquí e a todos vos, por suposto. Nada máis. Moitas gracias. Creo que todas e todos sabemos que a familia de Pepe, de Otero Baena, é unha familia moi numerosa e que a verdade é que é un placer sempre compartir con eles. E a verdade é que este certame para o Concello desde o primeiro momento é algo máis que un certame de pintura, un certame artístico. Representa, simboliza moito máis, trascende moito máis o que é esa parte artística e cultural, porque Otero Baena, Pepe, era un artista, pero sobre todo tamén era unha persoa con enorme personalidade que aportou moito tamén á sociedade, que aportou moito ao pobo de Bueu, a súa aportación tamén como alcalde de Bueu, que eu creo que tamén é importante que aquí o fagamos unha vez máis tamén público, ese recoñecemento tamén. O xurado decidiu elixir como gañadora do segundo certame de pintura Otero Baena para artistas nóveis a obra titulada Fragmentos de lectura LG, da que unha vez a Berta Plica resultou ser autora dona Lidia Rodríguez González.